Hola, chavales e chavalas, temos aquí unha moto eléctrica, unha scooter eléctrica de ese, como facía tempo que non subía nada de coches eléctricos, dixen, bueno, pois vamos a subir algo, xa que se me presenta a oportunidade, pois vamos a facelo. É unha scooter eléctrica de Silence, unha S02. O que non teño claro é o modelo de autonomía. Supuestamente o modelo, hai tres modelos, creo que fai o low range, que é de, solo pasa de 40, non pasa de 45 km hora, non sei canto de autonomía ten, pero non creo que moita. Despois hai unha de 4 kW e unha de 6, a de 4 fai 180, 140 km e a de 6 180, pero esta fai 100 en eco. Entonces, pois teño aí unha dúbida, non sei cal é. Vale. A velocidade máxima 100 km hora, ollo. O sea, está preparada para repartir, obviamente. A batería, a moto sin batería pesa 100 kilos. Non sei onde os mete, pero e a batería pesará como un saco de cemento. Uns 25 ou 30. O guai é que ten rodas, entonces ti metes, ves pa aquí. A ver, en asfalto será máis fácil. Ahí, vale. Arrastras. Vamos. Ah, esa estaría. Vale. Repaso físico. O motor vai incrustado na roda, non ten transmisión indirecta. Tes aquí un USB pa cargar dispositivos móviles. Dous USB pa cargar dispositivos móviles. Nada, palancas de intermitentes. Hostia, eh. Pito, luz, tal. Largas ten? No. Non creo que teña largas. No, no creo. Ah, é verdad, ten marcha atrás. Esto es la polla, yo quiero probar eso. Aquí en reverse. Os catro intermitentes. A ver. Ollo, eh. LED, full LED. Non nos olvidemos de que é full LED. Vale. Info, ok. Vale, aquí temos autonomía e aquí son os quilómetros de autonomía. Os quilómetros totais, tal, modos. En modo, ahora mesmo en que está? Apagada. Apagada, bien, como se enciende? Dale, Bye. Dale. Das a la llave y le das al botón de mode seguido. Ah, vale. Ready, encendida. City. Modo ciudad, ¿no? Vale, entiendo. Sport. Esa tipografía de Sport me encanta. Parece Tron Legacy total. City y Eco. Ok, vale, probaremos os tres modos a ver cal é. Frenos. Frenos hidráulicos, ¿no? Sí, los dos. Adiante e atrás. De disco. As estriberas para o acompañante. Bueno, perfecto. Ah, pois sí que ten largas. Pensei que ao ser de cidade non. Mirades aquí a larga. Tin, tin, tin. Pois sal, Guido. Vale, aquí miramos. Témolo en modo sport. Podes darlle e miras que estás gastando, non? E aquí que regenera. Se o poñemos en modo city, vemos que xa non chega tan, chega a canto, a 70. E en modo eco, en vacío, claro, andando será menos. 50. Qué bueno. La marcha atrás. Oye, a pata é máis dura que a miña, eh? Iso que é unha 600 de casi 200 kilos. Mira. Dios. Es la pata de Thor. Vale. A ver. Tienes que darle así. Tienes que mantenerlo pulsado, eh. Lo mantienes pulsado y va marcha atrás, si no, no. Que se supón que se está indo marcha atrás? Sí. Ah, sí. ¡Ah, güey! No manches. Mi má, chaval, metida en eco, eh. Vale. Pois ahora vamos a facer a prueba en carretera. Vou a polo casco. Ui, que non retén a puta mierda. Loco, no, non retén nada, confirmamos que non retén nada. Me má, tío, isto é que non te escuitan chegar por ningún <laughs> lado. Va, buah, tío, é que non retén nada. Au, un bicho. Que peligro. O problema de que lle baixe tanto a autonomía, eu penso que é iso, que mira, non retén nada. Debe estar desactivada ou algo. Yija! <laughs> Decir que o torque mola, en plan está en, como se chama? En eco e tira guai. Despois cando baixemos a general pondrémola en sport. Vamos a salir por alí trifásicos, chavales. <laughs> Nunca mellor dito. Modo sport. Dámoslle fuego ao fondo. ¡Como tira, chavales! Vamos que chegamos a 80. Mima, chaval. La potencia, niño. Buah. Vamos a 90 km hora. Voy a punto de cortar xa. Ya va a su velocidad máxima. Mima, chaval. Buah. Está de puta nai. <laughs> Qué guapo, tío. Uy, como non ten estabilizador de dirección. Mima, chaval. Buah, es que te emocionas moi rápido con isto, eh. O guai é que podes escuitar se ven algún coche. <laughs> Punto a favor. Buah, precisión de giro, chaval, mima.